Autoridades, compañeiros do Instituto de Estudio de Valdeorreses, alcaldesas e alcaldes de aquí da zona, o querido amigo Isidro García Tato, o presidente do IAV, bueno, a todos vos, moi boas tardes e gracias por estar aquí, gracias por convidarme, os que organizandes, por estar aquí tamén, porque é para min unha honra estar, eu vou ser breve, non teño obras, nin teño nada. Eu, non falando de arqueoloxía, logo termino. Eu quería falar, por exemplo, de cando era pequeno, viñamos, eu nací en Larouco, vivo en Vilamartín, pero viñamos os de Larouco, viñamos, por lo menos en Semana Santa, viñamos a pé a ver a estoupa de Xudas. Non, eu que disfrutaba vendo estoupar os Xudas. Bueno, anos despois, pois a vida cambia, os pensares e os sentimentos van cambiando tamén. Cando teño algún problema de saúde, non eu, sino algún coñecido meu ou algún familiar que eu quero, sempre veño ás ermitas. Sempre veño ás ermitas. E a veces teño sorte que están de misa, outras veces están de rosario, cantan como os anxos. Cantan como os anxos. Poñes os pelos de punta, escoitando cantar, porque este sitio é un sitio especial. Os santuarios e as catedrais non están feitas así porque sí. Están feitos porque os maestros canteiros sabían onde facelas. Sabían onde había unha enerxía especial e ali as facían. Eu vou a Cebreiro cargar pilas e veño cargado, vou a Samos e pásame o mismo, San Andrés de Teixido, a Covadonga, calquer sitio. Son sitios especiales. E vas a 2 kilómetros de ali e non é o mismo, hai que sentilo. Quizais perdemos ese sexto sentido, foise perdendo ca evolución das cousas modernas, evolucionamos ao revés, había que evolucionar un pouquinho tamén ao para atrás, e o sentir da dentro, o sentir o cariño á xente, o cariño aos compañeiros e todo, iso vaise perdendo día a día. E é unha pena, unha lástima, pero bueno. E vim hoxe, convidaronme a vir falar de Antonio Castro Voces, para non contar a historia de Antonio Castro Voces, nin os libros que ten, nin moito menos, pois, que sei, o seu currículum por este mundo, por os anos que viviu, e as cousas tan importantes e grandiosas que fixo. Senón, o meu contacto con Antonio. Antonio era as ermitas. Antonio falaba das ermitas como se fora o ceo para ele. De feito, cando marchou, que tuvo accidente, marchou para Toledo, todos os da súa promoción foron caindo polo camiño, e Antonio, que aquela fe que tiña na Virxen das Ermitas, parecíalle que tiña anos de regalo. Tiñámoslo comentado moitas veces, e dicía Antonio, dice, Pepe, eu que creo tanto na Virxen das Ermitas, todos os meus compañeros xa non están, eu aí que sigo ainda. Era unha mente privilexiada, cheo de dificultades e de limitacións. O home tiña unha precaria saúde, nuns anos, porque nos convivimos, eu levo desde o 1980 como vicepresidente e presidente da sección de arqueoloxía no Instituto de Estudio de Valdeorreses, e Antonio chegou no 84, no 85, por aí no 84 me parece que chegou. Entonces convivimos uns 16 anos máis ou menos, codo a codo, Antonio e eu, ele en historia, levando historia, e eu levando arqueoloxía, mesmo cando se facían as semanas de historia. Eu tiña os meus contactos, tiña Santiago Ferrer, que somos como irmãos, o arqueólogo, tiña o finado tamén José Manuel Camaño Gesto, que era unha eminencia, que sobre todo nas vías de comunicación de época romana, e para as ponencias e para todo, pois eu puñélleme en contacto e todo, e Antonio, daquela metido nunha habitación con un teléfono, pois non é como hoxe. Quizais nos últimos anos o mesmo destino me puxo ao lado da casa, porque marchou para Valdegodos e eu vivo a menos de 1 kilómetro de Valdegodos, vivo na Redeleira abaixo. Pero cuadroume tan mal que eu tiña unha persona con
que necesitaba de min as 24 horas. Tiña un grave problema, non tiña mobilidade, entón eu, aunque quixera moverme, pois eu iba ás fincas, iba ás viñas, iba ás hortas, iba a facer as miñas cousas, pero cada 3/4 de hora ou unha hora, todo máis, tiña que estar na casa. E non veo, gracias, non. Son emocións, pero non é ser. Entonces eu tiña que estar movendo esa persona, e esa persona afinou máis ou menos cando Antonio, e agora que eu tiña tempo, Antonio xa non está. Pero se miramos a obra de Antonio, para que vos dendes unha idea, eu, por exemplo, unha vez meteron unha paleadora ao lado do Castro da Barosa e puxen unha furgar, levaba o meu fillo, que ten agora 45 anos, pois entonces tiña 8 ou 10 anos, e puxen unha furgar, digo, mira, por aí que va a muralla do Castro, e que sale cerámica romana, esta cerámica castrexa, pero o Castro iba por aí, dice, papá, aquí é o Castro Voces. O sea que tiña toda a familia farta de Castro Voces, porque eu sempre tiña Castro Voces na boca. Entonces, se miramos a obra de Antonio, fijámonos que no 1991 fixo a guía de A Rúa de Petín, publicada por Everest. E púxome como fotógrafo. Eu anduve con Antonio día a día por todos os sitios e por todos os povos, pois facendo fotos, axudando. Conocía a xente, Antonio non, porque non conocía nin os povos, pero ali fomos xuntiños. No 1995 fixo traballo de viños de Valdeorras, o Consejo de Denominación de Origen Valdeorras, e aí colleu un artículo meu, colleu-no porque eu lle din e me pediu, e estamos os dous outra vez xuntos. Un artículo que fixen sobre o lagar romano nas viñas da Santa, incluso un debuxo que fixen aproximado dun lagar medieval para que se compare, pois, máis ou menos co lagar romano, e publicou no Antonio. No 2006 fixo Larouco Tierra de Paso, que tamén todo o traballo que fixen eu de arqueoloxía, xacementos arqueolóxicos no Concello de Larouco, e o metemos tamén, eu estuve na presentación, estuve en todo, cando foi da guía Everest, pois hasta estuvamos comendo un cocido na casa del con toda a súa familia e todo, e pasámoslo moi ben. Despois, por exemplo, no 2018, que fixeron con David e con Patricia, fixeron Ultrella e Susella por el camino de invierno, nas páxinas 257 empeza a falar dun maestro canteiro que vive na Rodeleira, que se chama Pepe do Cañete, e meteume de protagonista e 10 ou 12 páxinas falando de min como un defensor do patrimonio de Valdeorras naquelas fechas xa, como un gran maestro canteiro que fixen eu a casa onde vivo, traballaba na construción da igrexa de Xaguaza no século XIII, está o libro basado nesas datas. Entón eu era un canteiro do século XIII, no 1269, non sei cuantos. Entonces eu meteume de protagonista, quer dicir que me admiraba e me quería tanto como eu quería el. Pero de todas maneiras, xa para terminar, que xa termino, quería dicir unha cousa a favor de Antonio e da súa familia. Antonio era el solo, non. Antonio tiña unhas amigas e unhos amigos eternos que o querían moito e axudaron moito. Ten amigas que fixeron por el o que nin pola cabeza se nos pasa, e amigos tamén. Pero tamén tiña unha familia, tiña unha irmá, tiña uns pais. Despois, máis tarde, veu a desdicha e quedou o cuñado e os sobrinhos, Alfredo e os dous fillos, e onde iba Antonio tiña que ir Alfredo. De pouco vale ter moitas ideas como tiña Antonio, e moi boas ideas, un cerebro totalmente fora de serie, con moitos proxectos hasta a última hora da súa vida, pero os proxectos facían falta pernas, e as pernas foi a familia dele. Eu lembro a Alfredo, en todas as horas, en todos os momentos, cando vemos xuntos, Alfredo estaba con ele.
que os sobrinhos, pero Alfredo estaba con el. Máis tarde o pagou el tamén. Todo o que fixo, tuvo un golpe malo de salud, unha racha un pouco fastidiada, pero vai salindo e vai se recuperando. Pero eu hoxe quería tamén lembrarme da familia esa, e non só de Antonio, senón de toda a familia. Eu desde neno, xa acabei, moitas veces de noite, cando estou na cama, falo cos que xa non están. Aqueles que marcharon, falo con eles. E falei con Antonio e díxome que hoxe iba a estar aquí. Está aquí todo contento con nós. E damos as gracias a todos por estar aquí, por lembrarnos del e por o que estamos facendo por este hermoso lugar interesante, Santuario das Ermitas. Moitas gracias. Nos mandaron unhas palabras para todos vos que vou pasar a ler. Di o seguinte: buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, queremos agradecer a todas aquellas personas que de una forma u otra han contribuido a organizar y llevar a cabo este acto de homenaje a Antonio Castrovoces Toño. Muchas gracias. En segundo lugar, agradecer la presencia de todos vosotros, autoridades de los distintos concellos de la comarca, de la Xunta, amigos de Toño, vecinos y demás personas que aquí estáis presentes. Muchas gracias. En tercer lugar, queremos agradecer enormemente a José Fernández Pérez, Pepe das Pedras, como me lo nombraba mi tío Toño, por encargarse de hacer este recordatorio sobre mi tío. Muchas gracias, Pepe. Mi tío siempre te consideró un gran amigo, una persona con grandes conocimientos sobre los cimientos de la comarca y, lo más importante, con gran facilidad para darlos a conocer. Con esa sonrisa que siempre te acompaña a todos aquellos que tenemos inquietud por conocerlos, siempre de una forma altruista, sin pedir nada a cambio y siempre por el bien de nuestra sociedad. Como ya dije en el acto de proclamación como Valdeorrés ilustre la semana pasada en el Instituto de Estudios Valdeorreses, mi tío no era una persona a la que le gustase recibir homenajes ni reconocimientos. Era una persona humilde, con buen corazón y unas grandes intenciones. Era una persona que, pese a las dificultades y barreras físicas que le ponía la vida, trataba de seguir investigando en la historia de la comarca de Valdeorras. E igual que tú, Pepe, le gustaba darlo a conocer a todas aquellas personas que así se lo demandaban. Esas barreras y obstáculos que le dificultaban poder acudir a los diferentes actos lo superaba con una escalera que se apoyaba en dos patas. La primera de ellas, sus grandes conocimientos sobre la historia y la cultura de Valdeorras. La segunda, y más importante, su familia. En un primer momento, sus padres, que lo trajeron a este mundo y lo educaron. Posteriormente, recogieron el testigo mis padres, más especialmente mi padre Alfredo, que sin ningún afán de protagonismo siempre estuvo ahí para acercarlo donde fuese necesario. Muchas gracias a todos por asistir. Él siempre os estará agradecido. Una persona que siempre estuvo enamorado de Valdeorras, sobre todo de su pueblo, Quereño. Investigar la historia de Valdeorras le ayudó a sentirse realizado y a sentirse útil. Muchas gracias a todos. Perdón, é que quedábame no tinteiro algo. E quería agradecer a xentes de Arcos, a Manolo, a Serafín, a súa muller, aos seus fillos, que son familiares directos de don Felipe Álvarez, que me puxeron en bandeja toda a documentación que teñen, as fotografías incluídas e todo. E o amigo Isidro puxo o nombre de Pepe das Pedras, Pepe do Cañete nas fotos, pero as fotos dimos esa familia, non quero levar laureles do que non teño, pero doulle as gracias e intentaremos facelo Valdeorrés ilustre como se merece. Moitas gracias, acabei.